Aumentan os casos de gripe aviaria e as administracións. Nunhas horas, as galiñas de 40 concellos non poderán criarse ao aire libre. Aumentan os casos de gripe aviaria e as administracións toman esta medida para reforzar a bioseguridade e evitar o contacto entre aves de curral e silvestres. Nuns minutos repasamos cales son as zonas afectadas e todas as medidas. Circulou en sentido contrario varios kilómetros pola A6 ata que bateu contra un microbús á altura de Lagostelle. O condutor do coche tivo que ser trasladado ao hospital. 5 pasaxeiros do autobús que cubría a liña Mondoñedo-Vigo tamén foron atendidos por precaución. Nas Filipinas, 1 millón de persoas foron desaloxadas pola chegada dun supertifón que vai cruzar todo o país. Os refachos superan os 200 km por hora e están acompañados de choiva intensa e marusías ciclónicas. Xa hai 2 persoas falecidas. E no Brasil, un tornado deixa unha catástrofe sen precedentes, con 6 vítimas mortais e 750 feridos. Un dos emblemas de urbanismo na Coruña cumpre 100 anos e o edificio que albergou o Banco Pastor. O inmoble foi no seu día símbolo do poder económico emerxente e todo un fito da arquitectura. A súa impoñente fachada segue causando admiración e orgullo coruñés. De seguido, contámoslles máis. Saúdos, que tal? Boas noites. Nunhas 3 horas, miles de galiñas terán que permanecer confinadas para facer fronte á gripe aviar. O aumento de casos en Europa e o feito de que Galicia sexa paso de aves migratorias fai que se endurezan as medidas a partir de mañá para tallar esta enfermidade. Dende xaneiro, hai 11 concellos nos que xa non se permitía a cría de pitas ao aire libre. Son os que están marcados en cor vermella. Agora súmanse 29 máis os marcados en cor laranxa neste mapa. Imos ver agora onde se concentran a meirande parte destas novas zonas. Andrea Otero. Sí, David, pois eses 29 concellos que se suman a partir de mañá a esa listaxe que ten que cumprir coa normativa da paliación da gripe aviar, atópanse a maioría deles na franxa atlántica, especialmente porque ten gran importancia esa migración de aves. Aquí, por exemplo, en Sanxenxo xa levan con esas medidas dende xaneiro, pero algúns concellos da contorna, como Pontevedra ou Mei, súmanse mañá a esa listaxe. En canto ás cifras, serán unhas 30.000 as galiñas afectadas por estas medidas que se toman por parte do Goberno e tamén da Xunta de Galicia, e tamén hai que ter en conta que dende o mes de xullo ata o mes de novembro en Galicia houbo 9 focos de gripe aviaria, así que se a partir de mañá hai algún tipo de contagio hai que avisar as autoridades competentes e procederase a sacrificar as galiñas de todos do galiñeiro. Grazas, Andrea. Xa o escoitaban, unhas medidas preventivas das cales a principal é o confinamento. Prohibida a cría ao aire libre agás que se coloquen teas paxareiras, pero non é a única. A clave, sobre todo, é evitar contacto entre aves silvestres e aves de curral. Outra das medidas é a prohibición de dar auga procedente de depósitos aos que poidan acceder aves silvestres, polo tanto, moito ollo cos bebedoiros. Non se permite tampouco a cría conxunta con gansos ou patos, teñen que estar ben diferenciadas, e as aves de curral non poderán asistir a feiras e mercados, algo que, por certo, xa estaba en vigor pola problemática da dermatose nodular. Por suposto, calquera sospeita de ter un posible caso, sempre compre comunicalo aos servizos veterinarios oficiais. Continuamos falando de animais e de prezos. Seguro que xa notaron cando van mercar, a carne de tenreira está polas nubes. Os prezos subiron en toda a cadea e os gandeiros están preocupados polo desequilibrio no sector. A carne é unha proteína esencial na dieta, pero a de vacún vai camiño de ser un produto de luxo. O prezo duplicouse en 6 anos e encarece a cesta da compra. A carne está carísima. Os solomillos, que é o que suelo comprar eu pos chavales, está... Levo algo, pero está cara, sí, sin lugar a dudas. Sobre todo a ternera. Bueno, vamos, sí, que hai que comprar, que non cando se come carne, pero hai que... está caro. A produción de vacún pasa por un momento histórico en Galicia. Os gandeiros, que non hai moito tiñan problemas para vender os becerros, agora danlle saída a prezos rendibles. Desde hai un ano e medio para aquí é unha suba constante. Unha suba de, casi diría que mes a mes. Os importes que perciben polos animais xa duplican ou mesmo nalgunhas categorías triplican os rexistrados en 2019. A demanda de carne nos mercados mantense o tempo que se reduciu a cabana de gando vacún e que soben os custos de produción. As granxas cerraron, non abren, menos ahora,
porque ningún negocio vai abrir cando está no seu top máis alto, cando costa máis crear o negocio, non vai abrir. Entonces, isto vai seguir sendo así, creo que vai ser a peor, porque ninguén se quere estar aquí comprometido 365 días ao ano. Nesta escalada de prezos tamén inflúe o incremento das exportacións de carne española a mercados europeos e do norte de África. Nunhas horas, os mariñeiros do Grove poderán recoller os aparellos e agardan que veñan cheos de centolas. Nesta península Oureusá, o centolo é o rei, cada quen ten o seu trono, pero será na lonxa onde se coñecerán os primeiros prezos dun dos moluscos protagonistas do Nadal. Apenas rayaba o día e varios barcos partían do Porto do Grove para botar os miños, as artes de pesca que a partir desta medianoite poderán recoller e comezar así oficialmente a campaña da centola, unha das máis importantes do ano pro sector e tamén para as festas do Nadal. Pertencentes á cofradía do Grove sobre 50, a maioría daqui do Porto do Grove, pero outros tanto de Pedras Negras como de Porto Meloxo. Cada barco está autorizado a recoller 35 kilos e outros 35 por cada mariñeiro a bordo. En principio as condicións meteorolóxicas apuntan cara a unha boa captura. A partir de mañán sí que dá moito mar de fondo e dá revolvedura, que é o que fai que se mova a marisco, sí. O ano pasado, o primeiro día de lonxa, acadouse un prezo de 27 euros kilo. Mañán serán os compradores os que decidan na poxa o futuro da campaña. Esperemos que os compradores que veñan con ganas, nós sabemos que vai haber xente de Asturias e de Lugo a comprar, e máis os de sempre de por aquí, e o mercado está demandando o centolo, entón eu penso que sí, que ha de haber precio. Centolos e centolas son os verdadeiros protagonistas das festas do Nadal e adiantar ou non a súa compra dependerá da evolución do prezo na campaña. Eu recomendo que no momento que poidan o que lle guste que os compre. Despois, se hai moitos e queren congelar algúns para Navidades, como mellor despois nas Navidades, pois igual andan a 40 ou 50 euros o kilo, aí xa depende do bolsillo de cada un. Tras varios meses de veda, os barcos volverán sair esta noite, pero xa desta vez para recoller os froitos da intensa espera. Un condutor quedou ferido esta madrugada tras circular varios kilómetros en sentido contrario pola A6 e bater contra un minibús á altura de Guitiriz. O 112 recibirá pouco antes varios avisos de particulares que viran o coche indo a contramán. O chofer do minibús, que levaba unha vintena de pasaxeiros de Mondoñedo a Vigo, evitou cunha manobra que o turismo os impactase de fronte. O condutor do coche, que viaxaba só, foi trasladado en ambulancia ao ULA. Por desgraza, non é a primeira vez que se produce este tipo de accidentes nas nosas estradas. Un turismo a contramán pola autovía da Barbanza en 2019 gravado desde outros vehículos que circulan correctamente. É o que se chama un kamikaze, un condutor temerario que por despiste ou por consumir drogas ou alcohol en exceso entra por un lugar indebido nunha vía de alta capacidade. Non son casos extraordinarios. A habilidade dos outros condutores logra en ocasións evitar a colisión, pero poucas veces rematan sen danos. As consecuencias dun choque frontal adoitan ser graves, en ocasións mortais. Circular a contramán é unha infracción moi grave, castigada con multa de 500 euros e a perda de 6 puntos do carné. No caso de que se considere condución temeraria, supón penas de cárcere de 6 meses a 5 anos e a retirada do permiso de conducir por un período que pode chegar aos 10 anos. E imos tentar agora amosarlles a situación que están a vivir xa en algúns puntos das Filipinas. A chegada dun supertifón potencialmente devastador que vai abarcar todo o país. Os refachos superan os 200 km por hora e veñen acompañados de choiva moi intensa. Este ciclón moi violento, podeno comprobar, activa unha alerta máxima na República. No Brasil, o cumio do clima comeza tras un tornado que causou 6 vítimas mortais. As Filipinas evacuaron xa algo máis dun millón de persoas nas tensas horas de espera polo supertifón Phumwon. Os expertos insisten no seu potencial catastrófico con ventos de máis de 185 km por hora. Será a maior treboada do ano nun país acostumado a fenómenos meteorolóxicos extremos. Para esta evacuada é un alivio grande estar nun refuxio porque a súa casa adoita inundarse. Este home di que os ventos poderían arrincarlle o teito no peor da noite e que aquí está seguro. Efectivamente, espérase que o supertifón toque terra a última hora deste domingo ou a primeira do luns. De feito, unha das illas do arquipiélago filipino xa está a padecer os seus efectos. O temor é máximo porque outro tifón, o Kalmaegi, causou polo menos 224 mortes e danos enormes hai menos dunha semana.
Mentres no Brasil o cambio do clima ven precedido polo paso ata este sábado dun forte tornado. Tivo seu epicentro en Río Bonito de Iguazú, preto das famosas cataratas. Din que na zona non se vira algo así en 40 anos. Resultado, 6 mortos e 750 feridos, 9 en estado grave. Alguns pacientes ainda estão na UTI e estamos atualizando o quadro clínico de todos eles. As autoridades estiman que na cidade de Río Bonito de Iguazú 90% das vivendas quedaron afectadas. Pois, mentres acontecen fenómenos meteorolóxicos extremos, o cumio sobre cambio climático da ONU, o COP30, prepárase para comezar oficialmente este luns en Belém, no corazón da Amazonia do Brasil. Os mandatarios teñen unha longa lista de tarefas pendentes e a misión de poñerlle freo á crecente vaga de negacionismo. Representantes duns 170 países participarán nunha cita marcada por profundos cambios xeopolíticos, un número récord de conflitos armados, disputas comerciais e importantes líderes mundiais que sementan dúbidas sobre o quecemento global. Os reis de España, Filipe e Leticia, viaxan cara a China, na que será a súa primeira visita de Estado a este país. Os reis manterán un encontro co presidente Xi Jinping, así como actos de índole económica e cultural, entre eles a visita a Chengdu, a capital de provincia de Sichuan. A despedida oficial con honores militares tivo lugar no aeroporto de Baraxas. A visita servirá para mellorar as condicións de acceso das empresas españolas ao mercado chinés, ademais de seguir impulsando os investimentos do xigante asiático. E a familia real británica presidiu en Londres os actos do Día da Lembranza que se celebra cada segundo domingo de novembro na honra dos caídos en guerras e conflitos, tanto do Reino Unido como a de todas as nacións da Commonwealth. O rei Carlos III e mailo primeiro ministro Keir Starmer estiveron á cabeza do homenaxe, unha das máis solemnes pros británicos. Novo capítulo de contraste entre o PSOE e o PP sobre o estado da legislatura. Pedro Sánchez amosa a súa disposición a repetir como candidato en 2027 e di que confía na inocencia do fiscal xeral do Estado. Pola súa parte, Núñez Feijóo sostén que o listón ético do PSOE está no subsolo e que a xente necesita un cambio para superar a situación actual. Pedro Sánchez mantén inalterable o discurso. Nunha entrevista en El País di que non contempla eleccións anticipadas malia o bloqueo de Junts. E non só iso, aposta por repetir como candidato. Anunciar que efectivamente doy ese paso y que en 2027 me presentaré a la reelección. Desde luego el Gobierno de España, en aquellas cuestiones que tienen que ver con nuestra completa competencia, hemos cumplido con Junts y con el resto de grupos parlamentarios. Tamén expresa a confianza no fiscal xeral do Estado, máis aínda di despois do visto no seu xuízo. La verdad se acabará imponiendo y la verdad es que el fiscal general del Estado es inocente. Mentres, Núñez Feijóo clausuraba o Congreso do Partido Popular en Andalucía. Insistiu en que o goberno do PSOE o da corrupción e da mentira. Dixo que o acontecido esta semana resume a situación do Executivo en 4 vertentes. 1. El fiscal general del Estado en el banquillo del Supremo. 2. A un ministro reconociendo que mintió con sus vínculos con una trama corrupta. 3. A un socio del gobierno confirmado que se acabó la legislatura. Y 4. A la Audiencia Nacional abriendo una investigación sobre la financiación ilegal del partido del gobierno. Conclúe o líder do PP que con este relato do acontecido en calquera país europeo o primeiro ministro tería caído. Sinala tamén que o maior desafogo será gañar electoralmente e gobernar. A presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, recibiu a alta tras sufrir unha baixada de tensión cando asistía a unha misa pola patroa da cidade, na Catedral de Almudena. Ayuso tivo que ser trasladada en ambulancia ao Hospital Universitario Fundación Jiménez Díaz, tras sufrir unha indisposición pola gastroenterite que padece. Dende o seu equipo confirmaron que se trataba dun episodio leve e que ese trastorno xa lle impedira onte acudir ao Congreso do PP andaluz. Deronlle a alta a primeira hora deste serán. O aeroporto da Lavacolla perdeu máis de 400.000 asentos este inverno e isto está repercutindo directamente no tren. O AVE, entre Santiago e Madrid, permite conectar ambas as capitais en pouco máis de 3 horas e os usuarios que usan esta ruta estánse multiplicando. Xoel Rodríguez. Sí, David, así o demostran os datos. De feito, 2 de cada 3 pasaxeiros prefiren xa o tren para viaxar a Madrid desde Santiago fronte ao avión. Dende a chegada do AVE a nosa comunidade, a porcentaxe, a cota de mercado para o ferrocarril pasou do 23% ao 65%. O aumento nas frecuencias tamén nas prazas para viaxar entre as dúas capitais e a reducción nos tempos desa viaxe afondan no trasvase de pasaxeiros. De feito, entre xaneiro e setembro deste ano, a terminal de Lavacolla para esa ruta coa capital
de España perdeu uns 300.000 pasaxeiros, o que afonda noutros problemas como a marcha de Ryanair da base de Compostela ou tamén a reducción de ofertas por parte de outras compañías. O contraste, pola contra, está nas outras dúas terminais en Galicia, na de Vigo e na de Coruña, que aumentan as súas frecuencias coa capital, mentres en Santiago o desplome nesta vía aérea demostra que o tren é a opción preferida xa polos pasaxeiros para viaxar á capital do Estado. Moitas grazas, Xoel. Tráfico inicia mañá unha campaña especial de vixilancia do transporte escolar nas estradas galegas para garantir que vehículos e condutores respeten a normativa. Ten máis datos Iria Soengas. Si, vai ser unha campaña con especial incidencia na nosa comunidade porque Galicia é de toda España que máis rutas escolares ten. Son 3.800 liñas que empregan a diario uns 90.000 escolares. Por iso, axentes da Garda Civil van establecer controis en diversos puntos desas rutas durante esta semana para comprobar pois que os vehículos contan con todos os elementos de seguridade, que os condutores cumpren os tempos de descanso e, sobre todo, que os menores viaxan acompañados de persoal cualificado. É moi importante esa figura do acompañante para a seguridade porque, segundo datos da DXT, o 90% dos accidentes prodúcense no momento de subir ou baixar do vehículo. Moitas grazas, Iria. Continuamos falando de tráfico e seguro que saben que os condutores debemos ter o coche a punto todo o ano, pero convén ser especialmente cuidadosos ca chegada do inverno e, sobre todo, fixarlos no estado dos neumáticos. Hoxe repasamos cun mecánico que revisar para circular máis seguros no tempo das chuvias e o frío. Estamos en tempo de revisar os nosos coches para encarar a temporada de inverno con maior seguridade ao volante. O bo estado dos neumáticos é unha das condicións imprescindibles. O número un máis importante son os neumáticos que estén en bo estado para evitar, sobre todo, facer aquaplaning. Cando a estrada está seca, pois o coche agarra moito máis que cando está mollado. Unha boa posta a punto pasa igualmente por revisar o sistema de freos. Estén en bo estado, tanto pastillas, discos e, sobre todo, tamén que funcione o ABS máis o SP. Podes ir por unha zona seca e encontrarte de repente cunha zona mollada, no cal o ABS é fundamental para evitar esa trabada dos neumáticos. Débense comprobar tamén o líquido anticonxelante, os limpa-parabrisas e a iluminación. No inverno circulamos máis tempo de noite e con peores condicións de visibilidade. A batería tamén é moi importante porque tamén en inverno pois podenos deixar, as temperaturas afectanlle bastante e podenos deixar tirados. Entón é moi importante sempre verificar o estado da batería e o amperaxe. Pola súa experiencia, neste taller creen que a maioría dos condutores galegos son precavidos. Polo menos na miña contorna sí que veñen e miran e fan un chequeo en inverno sempre. En Pontevedra e ata mañá, un centenar de empresas amosan os seus produtos na feira Etiqueta Negra. Son alimentos e bebidas de calidade que se fan en Galicia e que se poden catar no propio evento. A novena edición da feira Etiqueta Negra reúne un centenar de produtores. Para algúns é a primeira vez, como estes adegueiros que traen uns viños feitos á man. É un viño feito de uva seleccionada na cepa e facemos blanco e tinto. O blanco é 100% reixadura. Outros son habituais e aproveitan para presentar as súas novidades, como estes produtores de razas autóctonas galegas. O que fixemos foi un estracoto de ternera, que é un guiso tradicional italiano, acompañado de pasta, unha boloñesa típica que é moi conocida xa en España, e co polo de mos pois, fixemos un polo a toscana, que é un guiso de polo con nata e parmesano. Algo que está pensado pois, para consumir, abrir o bote, quentalo e consumilo no momento. Caramelos con sabor a queimada que se suman os de pemento. Están super bons, así un dulciño na boca, espectaculares, moi ricos. Ou froita deshidratada en lámina que semella salami. As fresas máis pequeniñas que sacamos da nosa produción, que antes eran casi un desperdicio, agora estamos aproveitando, poñéndoas en valor, facendo estas láminas. Facemos unha especie de puré e simplemente o deshidratamos. Diversos produtos de queixos, de carnes, todo o mundo quere vir e aproveitar aquí como escaparate que se vexan as súas novas cousas. A feira abre este luns e unha das degustacións correrá por conta do alumnado do Centro de Integración Carlos Oroza, con produtos locais. O que facemos é iso, aproveitar a calidade do produto galego e do produto que temos máis perto. Entón, eu creo que
temos que tirar dunha cousa moi boa que tenemos aquí na terra. Ourense acolleu esta mañá a 48 edición da carreira pedestre popular do San Martiño. É unha das principais citas deportivas do outono en Galicia. Este ano bateu marca de inscripcións, con máis de 10.000 corredores. O tempo portouse, e aínda que o día arrancou frío, non choveu. David de la Fuente e Esther Navarrete foron os máis rápidos da proba absoluta, que partiu da Ponte do Milenio e concluiu na Praza Concepción Arenal. Case 400 veciños acudiron hoxe a Lalín para homenaxear o párroco Marcos Torres nun xantar de agradecemento. Tras 8 anos de servizo a múltiples parroquias da comarca do Deza, o sacerdote trasladarase a Melide a partir do vindeiro 16 de novembro. Natural de Lalín, Marcos Torres exerceu como sacerdote da súa vila natal en múltiples parroquias cercanas durante os últimos 8 anos. Nese tempo gañouse o cariño da veciñanza da comarca do Deza pola súa cercanía, predisposición e traballo pola comunidade. E iso polo que hoxe, tras oficiar a súa última misa antes de trasladarse a Melide, case 400 veciños da zona acudiron ao pabillón municipal de Lalín para renderlle homenaxe nunha gran comida de agradecemento. Agradecerle cada momento, agradecerle cada día que estuvo, aunque por muy mal día que pudo haber sido y que nunca nos desamparó y que bueno, siempre lo vamos a tener allí presente. Moi amigo, moi cercano, moi humilde, axudou a moitísima xente, sempre pendiente do pobo, sempre axudando, nunca dixo que non a nada. Durante a xuntanza, na que o menú consistiu de polvo e carne ao caldeiro, cativos e maiores reuníronse para crear unha imaxe que a ollos de Torres representa o principal motivo de satisfacción da súa etapa como párroco da capital do Deza. Rostros, nomes, xente maravillosa que ao final cada día me facían chegar a noite a casa e pensar mereceu a pena. Merece a pena o que fago, merece a pena entregarme así. Sin dúbida que no fondo do corazón eu sinto un gran agradecemento porque manifesta pois un grupo de persoas unidas que nos queremos e que nos desexamos o ben uns aos outros. Unha etapa que chega ao seu fin e dará paso ao seguinte capítulo na traxectoria do sacerdote, nesta ocasión prestando os seus servizos ao Concello de Melide, aínda que continuará residindo en Lalín. Con todo, pese a asegurar sentirse entristecidos pola súa marcha, os veciños da localidade aseguran que non se trata dunha despedida. Entristécenos ter que non despedilo, porque non o vamos a despedir, porque sigue sendo parte de Lalín e sigue vivindo en Lalín, pero bueno, xa non é o mismo. Al final es una celebración, no es un adiós. Marco siempre va a estar allí con nosotros, aunque sea por un mensaje, por un WhatsApp, por un momento que tenga libre. Fregueses de distintas parroquias do Concello do Sabiñao concentráronse hoxe diante da igrexa de Vilasante. Deste xeito, con pancartas e berros, protestaban contra o posible traslado do seu cura, que leva anos atendendo 22 parroquias do Concello. Denuncian que co traslado quedarían sen misas, polo que lle reclaman a diócese de Lugo que manteña o sacerdote á fronte das parroquias. Mel, castañas, cogomelos, marmeladas, outono agasállanos con tal variedade de produtos que compre unha feira inteira para darlles cabida. Unha trintena de postos serviron de escaparate esta fin de semana na feira do outono de Allariz. Da súa horta trae directamente María estas cestas de verdura fresca. Leva vindo 29 anos desde a primeira edición da feira. Trouxen castañas, verdura de todas as razas, kibes, peras, o que teño na casa, na finca. A feira do outono de Allariz é un escaparate dos produtos desta reserva da biosfera. Hoxe tuve un cliente de Salamanca que se quería levar moito pan porque ali dice que non o ten. Facemos o queixo de cabra con leite fresca, con varios sabores. Os temos dulces, de castaña, de arándanos, de manzá, de melenoces, e logo salados de pesto de trufa. Tamén se suman produtores do Bierzo, de Portugal e do resto de Galicia. Estas marmeladas do outono elaboranse na Cañeza. Saben a froita de verdade e notase no color, no sabor, en todo. Tampouco podía faltar o mel, hai varios postos especializados neste produto. De colmenas que temos aquí en Allariz, en 2 colmenares, e aquí principalmente o mel é de Castiñeiro e Silva. Ten propóleo, que ten propiedades antifúngicas e antisépticas, e ademais é mel de Silva, que nos decimos que é a golosina perfecta para introducir as pequenas no mundo da mel. Ata os rapaces da vila se suman a este mercado cun notable éxito de público.
Viveiro homenaxeou os 650 falecidos no naufraxio da fragata Magdalena e o bergantín Palomo, cando se cumpren 215 anos do seu afundimento fronte á praia de Covas. Cunha misa e unha ofrenda floral lembraron eses heroes e a todos cantos deixaron a vida no mar. En Viveiro, o monumento aos náufragos nos castelos é un recordatorio do maior accidente naval da Armada Española. 215 anos despois do naufraxio da fragata Magdalena e o bergantín Palomo homenaxean os 650 mariños e militares falecidos. O 2 de novembro de 1810, a praia de Covas amencía cuberta de centos de cadáveres. Familia en familia contan de que aquela madrugada do 4 de novembro había un espectáculo lamentable. A praia de Covas sembrada de cadáveres, esa é unha imaxe inesquecible, o sea, unha imaxe que moitos deles non foron capaces de recuperarse emocionalmente. A la gente joven se le pasa, sabe que hai un monumento nos castelos, pero non saben por qué y preguntan. Entonces, pues una manera de decirles que aquí sucedió uno de los mayores desastres, desgraciadamente, de la Armada Española. Aquela madrugada unha escuadra de buques da Armada buscou refuxio do temporal na ría de Viveiro. A Magdalena e o Palomo perderan as áncoras principais cando outra galerna levounos a pique. Fueron carreando, uno terminó en Sacido, el Palomo, y la Magdalena en los castelos. Y allí pues fue el desastre. Os pecios dormen baixo a area da ría de Viveiro e moitos restos do naufraxio gárdanse no Museo Naval de Ferrol. Cunha misa e ofrenda floral homenaxeaban en Viveiro os mariños de calquera procedencia falecidos no mar. O rei don Xoán Carlos xa abandonou Galicia. Pasou aquí 5 días nos que saiu navegar e entregou a copa de vela que leva o seu nome, o Náutico de Sanxenxo. A entidade recibiu en cesión os trofeos logrados polo Bribón e polo Titia no Campeonato do Mundo de 6 metros, disputado no mes de setembro nos Estados Unidos. Muchas gracias. Unha das iconas do urbanismo da cidade da Coruña cumpre 100 anos. Falámoslle do edificio do Banco Pastor, situado en pleno corazón da cidade. O inmoble foi no seu día símbolo do poder económico emerxente e todo un fito da arquitectura. A súa impoñente fachada segue causando admiración e orgullo coruñés. Deseñado polo arquitecto Antonio Tenreiro por encarga do conde de Fenosa Pedro Barrié de la Maza, a antiga sede central do Banco Pastor na Coruña marcou unha época. El máis alto de, non sei se de España ou de Europa, de España creo, sería, porque de Europa sería mucha cosa. Cos seus case 40 metros de altura e o seu estilo ecléctico inspirado na arquitectura da Escola de Chicago, foi o primeiro rañaceos de España e durante 4 anos o edificio máis alto de todo o país. Pastor leva aí todavía, leva 40 ou 50, máis 60 ou 70 anos, polo menos, non? En realidade leva 100. O 9 de novembro de 1925 abriu as súas portas ao público. A planta baixa reservouse para a actividade do banco. Os demais pisos destináronse a vivendas. A última reforma conseguiu recuperar todo o esplendor daquele edificio que desafiou as alturas. Emblemático, un emblema da cidade. A min encántame, sigue sendo actual. Leva moito tempo aquí, é unha cousa que casi é parte da Coruña. Me parece emblemático de la Coruña e del Cantón. Sí, parece precioso. O edificio da actual sede do Banco Santander cumpre un século como parte esencial da identidade arquitectónica da Coruña. A cidade francesa de Calais converteuse esta fin de semana nun teatro ao aire libre, con enormes monstros mecánicos como a protagonistas. Milleiros de persoas presenciaron a final da viaxe do varano polas rúas da cidade. Conta a lenda que o enorme réptil chegou dende Australia atraído polo magnetismo do dragón de Calais, pero unha forza maligna ameaza o encontro. A quimera, metade escorpión e metade humana. Dragón e varano unen forzas e logran derrotar a quimera nesta espectacular posta en escena da compañía de teatro na rúa La Machín.